Esta mañá produciuse un accidente na autovía do Barbanza, na AGE-11, na saída da Carballa, hacia Ribeira, en Palmeira. Un vehículo chocou contra un dos quitamedos que se atopa na incorporación á estrada. A condutora saíu ilesa e tan só houbo que lamentar desperfectos no vehículo e nas sinalizacións viarias. O suceso produciuse ás 10:10 desta mañá. E a tal lugar desplazáronse unha patrulla da Policía Local de Ribeira, o GAEM, e a Garda Civil, que se encargou das dilixencias.